Cifras turísticas de récord para a provincia. Na última década, Pontevedra conseguiu un crecemento do 39% no número de viaxeiros. En 2019, as cifras rexistradas superaron o 1,7 millóns de visitantes e as 4,3 millóns de pernoitas. Creo que estamos en datos históricos, os maiores datos da provincia de Pontevedra, que destacan dentro da comunidade autónoma que máis medrou comparativamente dentro de España, o cual ratifica e volve a poñer de evidencia pois, o papel que ten o conxunto de Pontevedra como a provincia, sin dúbida, máis potente do punto de vista turístico en Galicia. Tanto o turismo interno como o turismo nacional rexistraron unha suba na última década, pero destaca sobre todo o crecemento no turismo internacional. Medrou nun 121%. Un dato tremendamente significativo e un dato moi importante, xa que calquer xestor turístico, sexa público ou privado, aposta sempre pola internacionalización, entendéndose que é, digamos, o usuario, o público, o turista, que ten unha maior capacidade de gasto e que xenera un maior valor engadido pois, nos destinos onde viaxa. Non? Co cual temos que en Pontevedra o crecemento é absolutamente espectacular. Os hotéis seguen sendo o tipo de aloxamento preferido polos turistas. Sin embargo, o incremento do turismo rural é o dato máis sorprendente. Estamos actualmente prácticamente en 51.599, prácticamente non, na cifra máis alta da década, é algo que é moi significativo porque a inmensa maioría dos aloxamentos de turismo rural están en territorios rurales, o cual a existencia da actividade turística pois é un revulsivo económico pois moi significativo. O conselleiro de Cultura e Turismo quiso poñer en valor esta mañá o turismo de calidade coa implantación do selo Q de calidade en espazos públicos singulares, tales como o Camiño Portugués ou a Ruta do Viño das Rías Baixas. Queremos que o Camiño de Santiago e a Ruta do Viño das Rías Baixas pois adquiran pois un distintivo de calidade Q xunto cos establecementos privados que existen, e tamén estamos traballando na aposta para que diferentes espacios públicos poidan, digamos, empezar a orientar, a traballar pois, o seu acondicionamento cunha perspectiva turística de calidade. E isto, ainda que non é un investimento moi importante, é un investimento, digamos, que ten unha enorme capacidade de arrastre, non? Porque marca uns niveis de calidade e xenera un estímulo nos diferentes responsables da xestión destes espacios para facelos positivos. Os datos presentados esta mañá recollen tamén un importante crecemento no seu destino Ría e Terras de Pontevedra. Este foi o terceiro que máis medrou en Galicia durante o 2019, superando o 500.000 de visitantes.